organiza Concello de Poio. Hoxe en De Festa en Festa viñemos ata Combarro, a festa do mar que organiza o Concello de Poio, así que vamos a ver que se move por aquí, porque vamos, aquí hai moitas embarcacións, así que disfrutadeas. Estamos con Daniel, secretario de Culturmar. Bueno, contanos un pouquiño como é a regata de hoxe. Bueno, a regata de hoxe é a penúltima proba puntuable para a Copa Morling, do Campeonato Galego de Dornas a Vela. Estamos pendentes un pouco do vento, igual retrasamos un pouquiño para ter un pouco máis de vento. E, bueno, é un triángulo, todas son en triángulo, todas as que levamos feitas. Temos a concentración de embarcacións tradicionais de Combarro, que xa leva 20 algo de anos, empezou onte, chegamos, pois eso, embarcacións de Culturmar, de todas as rías, temos por aquí de Bouzas, a Vigo 5, a Traíña, temos, por exemplo, pois, a Lavanqueira, unha dorna de tope, da Illa de Arousa, temos unha representación un pouco de todas as rías e algo do Cantábrico tamén. Nós somos a Asociación de Embarcacións Tradicionais Os Galos e vimos de Bueu, trouxemos dúas embarcacións, o bote xeiteiro, ese que está aí, que é unha especie de, bueno, é un bote polveiro, pero de maior dimensión, e unha trainera que anda por ali fondeada. Navegamos con vela mística e sempre participamos aquí en Combarro, entonces, bueno, non moito máis. Cada vez que venimos a Galicia a navegar, somos vascos, ahí tenemos poco viento, aquí en todas las rías siempre tenemos viento y la mar está en calma. Entonces, venimos a gozar, no es la primera vez que venimos y venimos con los ojos cerrados. Estamos intentando pues recuperar lo que habíamos, bueno, lo que se ha perdido todo el patrimonio de Euskadi, porque cuando empezamos nosotros hace 12 años como organización, porque andábamos sueltos, yo llevo más de 30 años, pero andábamos sueltos, empezamos a reunirnos para sacar un poquito adelante, mirábamos atrás y veíamos que en 80 años pues que no había nada, que se había perdido totalmente. Entonces aquí estamos unos cuantos pues para recuperar algo. Combarro, ¿qué te parece el ambiente? Pues muy marinera, la verdad, y muy bonito, bien organizado y bueno, pues ahora con ganas de navegar con las demás embarcaciones tradicionales de aquí. Al final echábamos de menos también el encuentro, estar con los colegas de Galicia. Pois vimos de Bueu, da Asociación dos Galos, vimos en travesía onte, e nada, dormimos aquí no barco, e a disfrutar do finde. Moito norte ou non? Si, en Tambo sempre hai un vento un pouco aí que apreta.
Festa do Mar. Que ambiente hai aquí? Pois de momento parece que se está animando e agardamos que ao longo dos próximos minutos ou horas mellor todavía. E máis nós que estamos no mundillo das embarcacións tradicionais en fin, que facemos moita piña aos diferentes colectivos, pois agardamos que sexa unha xornada de convivencia, de colegueo e de pasalo ben, sobre todo navegando. Levamos vindo bastantes anos e a verdade é que moi ben. Xa temos bastante confianza e amigos feitos aquí e nos tratan de maravilla e ademais coincide co concerto de Armadiña, que tamén é un plus para o encontro. Pois tamén en terra, non? Claro, a festa é metade no mar, metade en terra. No mar pasase sede e na terra afogamos. E festa de día e festa de noite. Festa de día e festa de noite. E ademais que te xuntas con outras asociacións e volves a ver xente que non miras en todo o ano e a verdade é que está moi ben. Contanos un poquinho o mantenimento destes barcos. Pois nada, a adorna, que son outras tipoloxías que temos aquí, principalmente son madeiras tipo piñeiro, non? Utilízase tamén o carballo, utilizamos o alquitrán, a resina de pino, pois hai que lixar, clavar, pintar. Facemos principalmente na invernada, non? Durante os meses de inverno, de outono a febreiro, por aí, facemos o traballo para telas listas en marzo, non? Por exemplo. Pero bueno, é todo o traballo de carpintería, non é outro. Facemos moitas cousas, é moi agradable, é moi satisfactorio, non? Estar traballando coa madeira e despois disfrutala. Algún truco para que poda correr un pouco máis? Eso... A pintura? Non, practicar, non, para nada. Eso é practicar, ter a adorna lista, todo en orde, os seus cabos, todos os que teñen que ter, ben preparada, ben pertrechada, e practicar. E sair ao mar, izar vela e bolinar. Non, si se saca unha décima coa pintura, máis se saca bolinando, saber navegar contra o vento. Bueno, aquí estamos, en Combarro, na Festa do Mar. Que vos está parecendo esta festa? Pois moi bonita, preciosa. Os barcos antigos, é unha maravilla. Estáis aquí en primeira fila, supoño que vamos a ver quen gana e todo o rollo. Home, claro, xa movemos a mesa, deixáronos, o sea que estamos aquí en primeira liña. Hombre, muy interesante, puesto que es una manera de conservar el patrimonio de nuestras rías, por el hecho de que las adornas fueron siempre el medio de vida de muchos marineros, donde se las utilizaban para pesca, mantenimiento de sus familias, etcétera, etcétera, con lo cual el mantenimiento de estas embarcaciones es muy positivo, lógicamente. Nada, muy bonito. Estamos aquí de paso porque estamos haciendo una ruta por Galicia y la verdad que está muy bonito todo. ¿Tú eres de? De San Sebastián. ¿Y ahí también hay...? Sí, hay tradición, claro, hay tradición en barcos y yo creo que en todas las costas pues... Hay unas cuantas barcas aquí de Bilbao. Sí, y conozco a algunos de los tripulantes y por eso también hemos venido. Estamos de vacaciones y ya, de paso, pues hemos venido a visitarlos.
Bueno, nos levamos como Club Mariño de Reiboa, non, pero xa antes como a Asociación de Veciños levamos 26 edicións da concentración de embarcacións tradicionais en Pollo. Empezamos en Campelo, ahora en Combarro, desde hai 20 e tantos anos. Cando este ano plantexaron facer a Copa, recuperar a Copa Galicia de Dorna Sabela e dedicarlle a Stefan Morling, preguntáronos se podíamos encaixar unha regata na concentración. Realmente nos non facíamos regatas en serio, de verdad. Nos facemos unha regata todas as tardes do sábado na concentración, que é a regata da Pamplina, que quen chegue primeiro gana, punto, da igual que barco leve. Non tiñamos experiencia, entonces, bueno, pois, ca axuda do resto dos que están organizando as regatas, pois montaron hoxe a mañán. A verdade que acabo de chegar, que me tocaba outra cousa ahora a mañán, estaba vendo solo as últimas dornas entrar, non sei realmente nin como quedaron, nin nada, pero bueno, espero que o pasaran ben, ao final o vento está estupendo para regatear. Bueno, seguimos aquí, Carrejata. Bueno, contanos un poquinho ti de onde ves. Eu veño do Grove. E competir ti non compites, non? Oxe non, normalmente sí compito. Eu máis ben son para rutas largas, travesías oceánicas e todo eso. Como a todas as asociacións daqui da ría, pois procuramos pois que manter os barcos adicionales, depende da tipoloxía de cada ría. As nosas son as dornas de tope e xeiteiras, pois que non morra, que estean sempre vinculadas ao mar, que a xente que as vexa navegar, entendes? Costa traballo mantelas, pero bueno, pero hai bastante xente agora e facemos cursillos tamén, todo eso, pois a xente anímase a vir. Tamén agradecerlle tamén aquí ao presidente da Reiboa, non, que collera, porque creo que é a primeira regata que fai, pois que esa iniciativa e dar burventos a todo isto. Conservar embarcacións tradicionales, navegar en elas, participar en actividades como a que estamos facendo nos aquí hoxe, e intentar que o patrimonio marítimo siga vivo, siga estando presente nos portos, porque os profesionales van buscando as mellores embarcacións para o seu traballo e que lles den menos mantenimento e mellor rendimento, e con eso perdemos moitas. Entonces intentamos que esas non se perdan, que sigan estando presentes e vivas nos portos, porque un barco nun museo non é un barco. Está ben cando non hai outra opción para el que quede nun museo, desde logo nunha rotonda non, que non é o sitio pos barcos, pero que sigan vivos, porque realmente onde está un barco, onde se ve un barco, non é só nas súas formas, sino en como navega, como son as habilidades ou as necesidades para facer navegar ese barco. Entón, cada barco é distinto, cada forma de vela requiere un traballo distinto, entón, todo eso só se conserva se os navegamos. Entón, esa é a idea que nos fai seguir traballando en isto. Sí, estemos aquí en Combarro toda a mañá, que parecía que non iba a levantar o vento e ao final houbo que traballar. Fixemos unhas bolinas moi interesantes contra o vento. Nos que viñemos desde Ribeira, desde o Lajareu, é un placer vir a esta ría, non? Esta xuntanza que temos aquí os en Combarro, pois é para disfrutala todo o día. Organiza Concello de Poio.
Bueno, xa hai 2 anos que non se celebraba polos COVID e todo o lío. Moi contento de estar de volta aquí para navegar esta tarde con tan bo vento e tantísimos barcos que vexo ahora. Bueno, hai algún favorito? Bueno, o noso sempre foi moi ben, vamos a decirlo así, pero hai outros barcos que van moi rápidos. De feito, a última vez que competimos aquí quedamos segundos. Empecé hai máis de 20 anos de presidente do Club Náutico, o primeiro que fixen foi conseguir axuda para fabricar ou construir 2 galeóns. Eu aprendei de rapaz a navegar en un galeón de Taragoña, o Silma, por eso o noso barco chamase Silma, como homenaxe a aquel. O patrón chamábase Antonio Figueiro. Bueno, como está sendo esta festa do mar? Bueno, pois xa ves, un ambientazo, moitos barcos, moita participación e hasta ahora o vento vai acompañando, así que boa navegación e a disfrutalo. Vale, vos que barco tendes? Nos vimos desde Bouzas nunha dorna xeiteira, unha dorna de 7,5 metros, das que antiguamente se utilizaban para pescar a xouba, o xeito, e nada, ali vemos. Estamos aquí cos ganadores desta competición. Vamos, vento, que tal? Como foi todo? Foi un día moi bo de vento e foi unha regata moi entretenida, a verdad. Empezou a regata así cun vento máis floxiño na primeira volta, todo. Despois na segunda foi indo a máis, pero unha regata onde hubo moitos cambios, hubo que facer moitas maniobras, cambiar e tal, estuvo moi bonita, das mellores desta temporada. Estamos de racha, a verdad que facía anos que non. Xa levamos 30 anos navegando os dous xuntos, pero como este ano, a verdad que facía tempo que non quitábamos tan bons resultados. Estamos moi contentos. E aquí en Combarro, que tal hoxe? Moi ben, foi un día moi bo, agora quedanos aínda a entrega, esperemos que sigamos o día moi bo tamén. Nos quedamos quintos, detrás da Fuxe, que foi cuarta, terceira foi a Xarandeira, segunda a Nécora e primeira os campeóns de campeóns. A Perecas están intratables este ano, intratables. Todas as regatas as levan eles de man. De momento. Sí, como viches esa carreira? Moi ben, a verdad, na salida é fundamental sempre, a salida sempre é fundamental, porque unha vez de que colles un pouquiño de ventaxa na salida e te vas diante, o vento sempre o que vas coller máis limpo. Entonces ti xa vas a ser menos perjudicado. Logo, despois, o que conta moito son as maniobras. Nas maniobras é onde, si falla un pouquiño o que vai diante, ou o que vai de segundo, si falla, o terceiro vai non aproveitar, igual se pon segundo. Entonces, eso é fundamental. O ter todo ao dedillo, é que falle sempre o que vai en cabeza. Sempre cando ti vais co grupo de cabeza. Se vas máis atrás, pois tens que esperar que falle o que vai diante túa para mirar de ganarlle. Eso é o fundamental na dorna. É fijarte sempre como vai o de diante, que vai facendo diferente a ti. Entón, aí aprendes un pouco. Como ti levas o teu barco, máis como vai o diante túa. Sí, de segundos, como se presentaba a regata, ainda fixemos boa regata. Salimos un pouco retrasados, aí nun par de cambios fixámonos 6 segundos e fixemos boa regata, a verdade que sí. Sempre boa regata, xente o compañerismo. Sí, aquí iso non falta, iso aquí moi bons compañeiros, a verdade que sí. A carreira definitiva, bueno, foi boa, 2 voltas, a segunda un poquinho máis con máis vento, non? Estuvo ben, para mí estuvo ben. Empezamos con un pouco calma e dei foi un pouquiño vento a máis, pero bueno.
Nós vimos do Grove. Con que barco? Ca Dorna Fuxe. Como quedamos? Cuartos quedamos, non quedamos mal de todo. Bueno, que tal foi? Moi contentos, aquí é un sitio moi bo para navegar, é unha ría moi... que, bueno, aquí suele haber vento continuo, un pouco refachado, pero moi ben porque é un sitio moi libre, non hai pedras, non hai bateas, bueno, o que estamos acostumbrados é un sitio de onde se navega moi cómodo. O barco non é o máis importante, a tripulación, a pericia, a estrategia, saber os roles do vento, as mareas, o sea, todo influe, un sume e sigue de pequenos detalles que che fan estar aí arriba, aunque hai xente que é moi boa e leva prácticamente toda a campaña facendo primeiros postos, que a ese non hai que no derbanque. Un sitio maravilloso para facer regatas porque todo libre, tes cancha para facer o que queiras e tal, entonces o espectáculo de terra é maravilloso para ver, e depois para regatear no mar, pois perfecto, porque claro, como non hai neste espacio de aquí pegado aquí, non hai obstáculos de batea ni nada, pois é maravilloso, a verdad que o entorno préstase moito para estas actividades. Un sitio privilegiado para a náutica, o acollemento é fenomenal, a organización un 10, perfecto. Perfecto. Acabamos ben ou que? Sí, a ver, terminamos sanos, todos sin lastimarnos, todas as dornas completaron o recorrido, estuvo moi ben, Pois moito movimento, ves un ambientazo moi grande, moi ben, genial. Tomamos a recoller, apartar as dornas de aquí e un poquinho de festa despois. A verdade é que a regata estuvo moi bonita. Está ben ver como compiten, como se esforzan todo o ano para ter as embarcacións moi ben preparadas. Este ano, polo menos, non hubo ningunha discusión de competitividade. Ganaron limpiamente. Bueno, de ti sendo carpinteiro, que truco pode haber para que sean campeones? Pois ter a embarcación moi cuidada, en moi boas condicións, e sacarla solamente ao mar o día da competición. Porque se ates todo o tempo no mar, a embarcación se fai máis pesada e non é tan competitiva.
Pois ata aquí o de Festa en Festa dende Combarro, en Pollo. E nada, se queredes que vayamos á túa festa, pois só tes que avisarnos. Como? Pois chamando o número de teléfono 986710741 ou mandando un correo electrónico a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Así que vémonos na próxima festa. Organiza Concello de Poio.